sei, para o público, para alguén do equipo, non sei, pode ser para alguén do público, pero antes preguntei e ninguén Pódense facer as dúas cousas ao tempo, ti non te preocupes. Ben, sí que é certo, xa sabedes que nos chegou este paquete, este que temos aquí, dende o estranxeiro. Ai, é dende o Dixeron que é dende o estranxeiro e sabemos que é para alguén do noso público, pero non sabemos exactamente para quen. Ninguén do público dixo que agardaba nada, co cual creo que o mellor que podemos facer é falar coa empresa de paquetería que nos lo enviou. Pareceme unha boa idea. Temos a chamada a empresa? Sí. Moi boa tarde. Hola. Hola. Boa tarde. Juan, dime que te chamas. Juan. Sí. Sí, que chegou dende o estranxeiro, que está lonxe. Juan, enviaron aquí un paquete, pero non sabemos para quen é. Ti sabes quen pode ser o destinatario deste paquete? Teño unha idea. Só unha idea? Bueno... Home, muller... Femia. Femia. Vale. E unha en concreto... Non sei se nos queres dicir o nome. Se te fijas no azul, igual das con ela. Está no público, quere dicir, Juan, que está no público? Está muller. Sí, hai unha muller do público para quen é este paquete. E que vai de azul, dixo. E que vai de azul. Está vestida de azul. Unha, A ver, quen vai de azul? 3, 4... Bueno, temos A muller bastantes de de azul azul. tamén. Como se chama? Podemos saber algo máis? Bueno, eu parece-me que se chama Virtudes, pero non sei. Virtudes? Quen é Virtudes? Ui, miraron pa aquí. Ti baixache la cabeza, tens que chamar Virtudes. Es Virtudes? A verdade que sí. Estás de aniversario ou algo, Virtudes? Como? É o teu día, estás de aniversario ou algo? Que va. Nada. Pero qué misterio este. Pero vamos a ver, ¿tú conoces algún que chame Juan? Sí. Sí? Sí. Pero dilo con pena, quen é? Non o dixo con pena, pero con unha sorpresa que non podo con ela. Pero logo, quen é Juan? Un hermano. O teu irmán? Sí. Pero non estamos falando co Un repartidor, da empresa. claro. Ai, bueno, eso non sei. O que falou era meu hermano. Está en Suiza. Dixo eu que estará en Suiza. Home, pon aí Juan Moar, galego en Xenebra, será el, non? Será. Juan, es irmán de Virtudes? Ai, que fuerte. Ai, está emocionado, Juan, Están esos dous emocionados, Juan. Por que regallaches esta sorpresa para Virtudes? Inda lle tiña outra se non viñera no ónibus. Pero fai moito tempo que non ves a Virtudes? Desde o San Juan. Dende o San Juan. Bueno. E que fas en Suiza tan lonxe? Por que non estás aquí? Oye, viñe por capricho e quedeime. Claro, pois estás moi lonxe, porque tes a tua irmá chorando, estás moi lonxe. Bueno, porque miña irmán é moi cariñosa, eu acepto o cariño. Non lle dou cariño ningún, pero acepto. Vale. Estamos todos, Juan, estamos todos flipando no plató agora mesmo, Virtudes coa sorpresa, eu co cake que fixo Olga, isto todo unha maravilla. Queres dicir algo, teu irmán? No. Non lle queres dicir nada? No, porque... Non pode, porque está moi emocionada, Virtudes. Bueno, abrimos este... Juan, podemos abrir o paquete este que non sabemos o que hai dentro? Hombre, pido cho do favor, carajo. Solta a torta, Juan, solta a torta Que xa. fale el que é máis expresivo que min. Tú collo o micro non vai a ser, que eu me encargo da caixa. Juan, que virtudes ten Virtudes para merecer esta sorpresa, este agasallo? Home, quixera saberllas todas, pero que non soy un lote delas. Pois vaya contando, que ten de especial a súa irmá? Por que a quere tanto? Porque é a miña irmán. E xa está. Que hai? Xa miraches? Exacto. Bueno, a verdade é que Vai ser bonito, é un bo Virtudes. razonamento, porque é a súa irmá, claro que sí. Xa sabes o que hai? Eu sei, non? Hai. Veña, estades preparados? Chan, chan, chan. Teño que facer algo de máxia aquí. Cuidado, que isto é o que chega dende Xenebra para Virtudes. No, non te impallo o que queiras, estás na túa casa. Me preguntaba a Virtudes se se tiña que levantar. Que bonitas. Que detallazo, mandaron as flores aquí ao plató. Virtudes está moi emocionada. Claro. Son 1, 2, 3, 4, 5, 6 rosas ben fermosas, que viñeron.
Dalle gracias, muller. Está o público. Dalle as gracias, dille que o queres. É verdade. Espera, vamos a dar un tempo a Virtudes. Dixo, fala con el, se non falo eu. Exactamente. Imos de poñer aquí o micrófono a esta amiga que se chama... María. María, dixo María. Se non falas ti, Virtudes, vou falar eu. Eu son cuñada. Cuñada? Do Juan. A ver, e como é Juan? Un romántico. Sí. Romántico é moi bueno. É moi bueno. Moi bo. Porque este detalle ben bonito, Sí. É porque Virtudes non pode falar. Teñen unha relación moi especial. Pois eu sí, mas xa hai moitos anos que está lo bueno. Ai, mira esta foto. Aí están os tres. Sí. Ou seja, que lévase fantásticamente co seu cuñado, que isto é algo que non pode dicir todo o mundo. Non. Eu levo-me de maravilla. Porque é atento, porque é bo. Sí, por todo. E non lle din, volve, Juan, volve. Sí, a ver se veñen logo, a ver se veñen aí despois das Navidades. Despois do Nadal, porque faise longa, non a espera. Sí, desde o San Juan, pois agora xa é ese tempo. Juan, como arranxamos isto? Non sabíamos que estaba a tua cuñada aquí. A quen lle damos as flores? A tua irmá, a cuñada? Como arreglamos isto, Juan? Dame unha flor a cada unha. Repartimos. Porque a máis familia aquí, non? Que máis? No, o veciños. Ah, hai unha veciña aquí. Juan, penso que tamén está un pouco emocionado, Virtudes, agora mesmo díxome, perdóame que non me salen as palabras, pero estás emocionada. Víronse no San Xoán, leva moitos anos fora, pero entendo, Juan, que ti tan pronto poidas volver e xuntarvos outra vez, valo facer, non? Bueno, pero aí se lle faz unha pregunta, falta unha que estaba seguro de que iba a ir. Ui, falta alguén. Quen falta? Alguén, quen falta? Unha veciña que se puso constipada. Ah, constipouse a veciña. Juan, cando volves para Galicia? Eu xa estou sempre en Galicia. Oh, de pensamento, claro. De corazón. Pois tes que volver con máis rosas. O que pasa é que a próxima vez xa levo unha floristería. Sí, señor. Podo repartir estas rosas tamén coa túa cuñada? Ben, seguro, eu xa pensei que eran 4, falta unha amiga íntima desde que nacemos, pero bueno, xa era para elas, Bueno, pero levaña para casa, non? Claro. A esa amiga. Virtudes aínda non sabe moi ben... Non, onde está? Que o que pasou agora Está nunha mesmo. nube, Virtudes está nunha nube. Gracias a ustedes, pero no...